Este é o momento no que a conselleira de Medio Ambiente Ángeles Vázquez e o alcalde de Portodosón Luís Soujo procedían ao izado da bandeira verde. O Concello Barbanzán convértese así xunto con Moaña no primeiro municipio galego en recibir este distintivo, que ven a premiar a aqueles concellos que destacan polas súas boas prácticas na protección paisaxística e ambiental. Esta bandeira que é sinónimo do feito, pero é tamén sinónimo do compromiso que adquiren as institucións para seguir avanzando cara a un mundo máis sostible. Por lo tanto, noraboa a Portodosón, pois xunto con Moaña, os dous concellos que a nivel Galicia teñen a honra de ondear estas bandeiras verdes, que poderá facelo Portodosón ao longo deste ano, e, por suposto, farase o seguimento pertinente para que poida renovalo de cara ao vindeiro ano. Segundo explicou a propia Ángeles Vázquez, esta é a primeira vez que a Xunta convoca este distintivo. O Concello sonense terá agora prioridade á hora de acceder ás liñas de axudas que se convoquen dende a Dirección Xeral de Patrimonio Natural. Ese traballo ha de ter unha recompensa, e esa recompensa é que, gracias ao feito e gracias á proxección que teñen de futuro en Portodosón, aquelas bases e axudas que se convoquen por parte da Consellería no que o ámbito de patrimonio natural se refire, pois terán a máxima puntuación os concellos que sexan distinguidos como bandeira verde. O alcalde agradeceu a Medio Ambiente a entrega desta bandeira, que recoñece o traballo realizado nestes anos de cara á mellora do territorio. Segundo el, o Concello seguirá traballando para que esta bandeira siga ondeando no municipio durante moitos anos. Que este aquí a conselleira dándonos esta bandeira verde, esta distinción, pois é para Portodosón pois unha gran noticia, non? Porque pois é un recoñecemento a moitos anos de traballo para conseguir pois que Portodosón sexa un concello que sea un poquinho, se cabe para vivir, non? Porque eu sempre digo que moitas veces a noticia non é que nos conceda unha bandeira, senón que nos la saquen. E nós vamos a seguir traballando para que esta bandeira ondee durante moitos anos e, se cabe, vamos a seguir mellorando, porque Portodosón vai ser un exemplo na comarca do Barbanza e tamén vai ser un exemplo en todo Galicia.